Hola, soy Elena, tengo 16 años y juego en el Deportivo. Empecé a xogar desde os 3 anos. Cando meu irmán iba a entrenar, pois aficionei-me, colli un balón e empecé a xogar con el. E desde aí pois xa me apuntei a un equipo do meu pueblo. E nada, desde aí hasta agora. Pois primeiro, en 2019, chamoume o Depor para disputar a Liga Premis, a primeira edición, aquí en Abegondo. E nada, unha experiencia moi, moi bonita, porque ademais de competir contra os mellores equipos de España, as miñas compañeiras, pois soubemos de competir ben, unha experiencia moi chula. Pois desde o primeiro momento, tuveron apoiando moito, vindome a ver en cada partido, levándome os entrenamientos, e nada, despois xa di un paso máis adiante, que era vivir sola, bueno, coas miñas compañeiras, pero sola en Resi, e nada, un método de aprendizaje e de madurez. Foi o día do ascenso, co Depor Abanca, a primeira división contra o Cacereño en Riazor, e nada, contaron conmigo para poder disputar eses últimos 10 minutos, e despois, celebración moi, moi especial. A verdade é que é un orgullo poder aprender de cada xogadora cada día para poder ir crecendo como futbolista, como persona. A verdade é que o día do debut, o domingo, foi un día moi especial para min. Tiña eses nervios, pero creo que foron vos que me axudaron. E nada, despois o corpo técnico máis as xogadoras axudaronme en todo momento, deixaronme que estuvese tranquila. E nada, gracias ao apoio externo máis interno, pois fixemos que fose un bo partido. Un momento moi bonito no meu debut foi cando a árbitra pita o descanso. Nos xuntamos todas ali no medio do campo a fazer como un coro. Dixemos o que tiñamos que facer, que seguir facendo, que seguir mellorando. E nada, para darnos máis forza e ganas para a segunda parte. O Deportivo para min é o equipo dos meus soños. Poder defender este escudo, levar esta camiseta cada día pues, é un soño feito realidad. É un sentimento moi, moi especial.